A Consellería do Mar e as confrarías seguen a dar pasos para incrementar a produtividade dos bancos marisqueiros. Desta volta, o Pósito da Guiño sementou 1,5 millón de unidades de ameixa babosa, nunha superficie de aproximadamente 30.000 metros cadrados nos bancos do Castro e o Carreiro. Estar agradecidos, como non, á Consellería do Mar que nos pode axudar e que realmente isto vai destinado para un bo fin, que é poder ter a ameixa aí e poder que siga avante tanto non solamente o que é o recurso, sino tamén, como non, o noso traballo. Nós temos que defender a uñas e dentes e sabendo como está o marisqueo, pois claro que si, é moito agradecer. E con esta subvención que temos anualmente, pois é un impulso moi grande, porque lle dá un aporte a nosa playa, dalle un aporte moi bo, porque non é que vaya a ser de que encha a playa de Ameixas, non. O feito é de que sempre axuda a ser un aporte a de que, lamentablemente, a pouca que temos na playa ou a pouca que temos na nosa ría da Arousa, pois axudalle sempre algo. O propio conselleiro do Mar, acompañado pola directora xeral de Desenvolvemento Pesqueiro, Marta Villaverde, e a delegada territorial Belén do Campo, desprazouse ata Guiño para participar na solta de semente. Creemos que en ese plan de marisqueo que temos diseñado desde a Xunta de Galicia entran tamén estas resembras, estas axudas que facemos para resembrar. En este caso vai ser cerca de 1,5 millón de exemplares de ameixa babosa que se van a depositar aquí na cofradía de Aguiño e, polo tanto, creo que é un paso máis co cual intentamos, pois, como non, un sector que é tan fundamental e tan importante para todos nós, pois que siga existindo. Ademais da posta a disposición da ameixa cun investimento próximo aos 30.000 euros, a Consellería destinou nos 2 últimos anos preto d'1 millón de euros a actuacións de mellora das condicións do sector en Ribeira, como a mellora da cuberta da sede da Confraría da Guiño ou o reforzo da accesibilidade no Porto de Palmeira, entre outras.